Se che digo que en Galicia houbo conflictos que duraron anos, pode que penses en terras, política, poder, pero non. Episodio 1. A Guerra das Campás. Durante anos, as campás foron o sistema de aviso das parroquias. Que había misa, campá. Que morreu alguén, campá. Que había lume, campá. E que había festa, pois campá tamén. E si, había xente que sabía se morrera un home, unha muller, se había temporal ou se había que sacar a empanada do forno só escoitando o tolón das campás. Vamos, que basicamente era como o WhatsApp da época, pero con máis eco. Pero houbo un tempo en que se disputaron auténticas guerras por ver quen tocaba a campá. E non estamos falando dunha discusión puntual, senón de conflictos que podían durar anos. O motivo? Pois saber quen tocaba primeiro a campana, tanto para avisar aos veciños para unha misa, para unha procesión, para o que fose. O que tocase primeiro a campana quedábase coa peña. Cando se xuntaba que dúas parroquias tiñan que tocar as campás o mesmo día e a horas próximas, xa estaba o lío montado. Se o veciño conseguía tocala antes ca a ti, era toda unha provocación e a guerra estaba servida. Vamos, que era todo un drama parroquial de proximidade. Os conflitos podían chegar a tal nivel que había días que se trataba de bloquear a campá. Sí, bloquear unha campá. Co paso do tempo, estes conflictos foron desaparecendo, ou máis ben foron regulados polas autoridades e pola Igrexa. O curioso é que hoxe seguimos a discutir por cousas parecidas. Por exemplo, quen foi o pailán que meteu o coche ao campo da festa despois da sesión vermú para poñer tecno? Como non se vos ocurriu comprar máis criollos para churrascos? O despailáns ou que? Evolucionamos pouco. O que pasa a día de hoxe é que hai veciños aos que lles molesta o son das campás, o volume destas ou as horas ás que tocan. En fin, é que nunca estamos contentos con nada. Arquivo Galego. A Guerra das Campás.